O Grupo Municipal Socialista pide a dimisión do alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, tras coñecer a apertura dunha investigación por parte da Fiscalía por posibles delitos de prevaricación e malversación na decisión de suprimir os bolardos. Eu creo que o alcalde de Ourense, o actual alcalde, segue pensando que este concello é un negocio que pode facer e desfacer o que quere, pero creemos que é gravísimo que se tomara esa resolución a sabendas dos prexuicios que iba a ocasionar. Dende fai un ano, como sabedes, o casco histórico parece realmente un circuito de automobilismo, un lugar onde os vehículos campan as súas anchas, e no que desde o minuto un nen sequera se buscou unha alternativa, como podería ser un control de acceso a través de cámaras ou outro sistema alternativo para paliar esa situación. Ao mesmo tempo, fan corresponsable o Partido Popular, socio de goberno de Jácome naquel momento. O que lle exiximos é que dean explicacións de por que se puxeron de perfil, sabendo de que isto, o procedemento non era correcto, de que estaba facendo algo que iba a perxudicar a cidadanía e a propia cidade de Ourense, e non fixeron nada para evitalo, e creo que xa está ben de manter a esta persoa aquí, eles son os únicos culpables e xa está ben, ten que pagar por isto. Non podemos consentir nada máis, porque hoxe serán os bolardos e mañá serán outras cousas, porque o Concello de Ourense para él non deixa de ser un negocio. Din que Jácome tomou esa decisión de forma arbitraria, sen contar con ningún expediente ou informe que a avalara, e mesmo sabendo que a policía local non estaba de acordo. Él actuou por as súas narices, como diría él na súa propia, no seu propio argot. Él tomou a decisión, situouse coas cámaras, fixo a súa performance, e con esa performance díxolle coa chapa de xerif da cidade: pasen, pasen, está todo libre. Isto ata hoxe. Que ocorre? Por que cando houve resposta a este tipo de situacións non actuou nesa resposta a asesoría xurídica? Por que cambiou e decidiu que outras persoas deran resposta ás preguntas que Fiscalía ten neste momento en riba da mesa? Nos vamos a solicitar toda a información disponible e non nos vai valer a mesma resposta que deu o medio de comunicación cando lle preguntaron a saída que por que estaba ali e dixo: por nada, por nada. Como que por nada? Por actuar ao marxe da legalidade, por creer que a cidade é súa, por aparcar donde lle dá a gana, por dar permiso aos coches por onde el quere, por actuar en definitiva ao marxe da lei.